Os padres son veciños de aquí e foron os padres, a madre a que me recomendou que poderíamos facer con el. Foi o meu primeiro contacto co acordeón, nunca tivera, bueno, me deixaras unha, de feito, fora un pouco a casualidade da vida, os ser veciños. Sí, ademais estos chavales teñen o que lle pasa a toda a chavales jóvenes, non? Pois teñen reflejos con unhas explicacións que se lles dea engranan moi pronto. Ande botei aquí ben horas facendo exercicios, escalas daquel método Anzaghi, non? Anzaghi era o que se fixo para... Me tienes que deixar, porque para botar un ollo... Iso faz unha copia del, que precisamente está aquí. Anda, sí, señor. É moi práctico. Que mítico, sí, sí, sí. O sistema, Ojo. Se facemos unha copia, xa estamos cometendo un fraude. Entonces, pero falámoslo en secreto, non? Sí, home, que tampouco hai. Isto non hai onde topalo, tampouco, se non compraba. Sí, sí. Antes do acordeón toquei un poquinho a gaita, non son gaiteiro, toco a gaita, pero non son gaiteiro. Tamén toquei o clarinete, tampouco son clarinetista, pero toco todo a medias, pero bueno, digamos que... Acordeonista sí, non? Acordeonista, bueno, me considero acordeonista, eso sí. Sí que, bueno, é outro instrumento máis divertido. E de Manolo Cociña, pois me quedou un pouco eso, non? Ese cariño, o sentimento que lle dá, non? Sobre todo é o máis... O que máis costa, non? Sobre todo expresar na música. Un pouco o ser fraseo, esa cousa, porque se pode tocar moi planiño, pero pode... En cambio, bueno, lle colles o sentimento, non se ve que toca de verdade con gusto. Un dos momentos complicados na vida de todo músico é cando lle ten que decir aos seus pais que quere dedicarse á música. Dani e Diego tuveron a comprensión dos pais, aunque o de ter un fillo músico sempre xera algunhas pequenas dúbidas. Cos escola que ten agora, nun conservatorio, algo podrá vivir, pero se non... Solo de tocar é difícil, pero... De concertos... Compaginando... Que é unha profesión que, bueno, bonita sí que é, pero... Non a todo mundo, cando ibas a Stano, cando acababas o chollo non te aplaudían. Eso é verdade. O sea que, bueno, eso é verdade. É ben recoñecido. Ni me botei 40 anos traballando, nunca o traballo me gustou. Polo menos, se che gusta, pois mueve. Tendes en Fene unha escola propia. Sí, eso é. Un día, unha tarde, decidímoslo. Vámoslo facer, eu turrei por Diego Máximo. Ademais, unha escola dun grupo. Nunha hora me convenciches. Sí. Dixen, ai, vamos. Eu recordo vos que teñen 26 anos. Filles, entón, tengo 26 anos. Bueno, a ver a escola. Este é o punto de secretaría e a modo de recibidor. E logo xa temos máis pa aquí. E unha aula que usamos así como percusión, batería, guitarras, a veces está aquí a batería, a veces está lá, dependendo un pouco do día. É un chollo entre dous, non? Para facer aquí. Despois temos aquí esta aula que é a aula todo terreo para cursos, insonorizada, justamente. Temos aí un chollo feito por nós. Sí, sí. E os pais de familia, que tamén nos axudaron. Sí, a verdade que as familias entre os pais e avós. Tamén, familias, se non para ponerles, a verdade que isto ainda estaríamos hoxe... E ahora que chegamos á nosa zona. Esa é a miña, a que está todo desordenado é a miña. E, bueno, aquí pasamos gran parte do tempo, sobre todo entre aulas e tal. Pois eso, o noso espazo este, o tele, as taciñas, con a nosa consola, por suposto, que Diego non usa moito, pero sí. Toda a atrapallada que temos aquí. E o cartel Espantanenos. E solo personal autorizado. Particularmente eu sinto como na casa, pasamos moitas horas ao día aquí, moitísimas. Eu non sinto que traballe, quero dicir, nin estando aquí, nin cando vamos aos concertos. Por eso sempre digo que somos uns afortunados por poder vivir do que queremos, non? Outro día nos dixeron por aquí que xa non se podía aparcar na rúa, o sea que unha boa sinal. Música popular que vayan vendo tamén como algo do que non hai que avergonzarse, sobre todo os nenos, non? E non vivir como na nosa xeración, como casi con vergonza dicindo que facía este tipo de música. Eu quero que os que saian daqui polo menos han de salir con esa teima de que non son menos, sino máis que outros, non? Me teñen chorado alumnos, dicir, por favor, non me fagas tocar na festa do colexio a gaita. Ai, non me digas eso, sí? Porque se ríen os compañeiros dele, ou dela, non? Sobre todo as rapazas é moito peor, e é absurdo. Digamos que o que toca a guitarra eléctrica non sempre mola, sempre todas con os colegas, que guai, non? O acordeón xa, un acordeón xa non é o mesmo. E a gaita
Claro, moito peor todavía. Pero en gran medida a culpa temos a nós mesmos, por non echar peito. Eu cun compañeiro unha vez preguntaronlle, ti que tocas? Tocaba varios instrumentos e nunca poñía por diante a gaita. Eu podo dicir, e direi sempre toda a miña vida, que toco varios instrumentos, sí, claro, pero que primeiro direi sempre, toco o saxo, toco a gaita, toco o clarinete, nunca direi, son clarinetista, bueno, instrumentista de vento. Non, eu son gaiteiro. E serei, no, aquí, en Madrid, en Bruselas, onde vayamos, non? Se eu lles pido a Diego e a Dani que revisen os bolsillos, estou convencida que os dous andan aí co iPhone. Sí. A mí que xa me costa distinguir o que é un iPhone, dun iPod, dun MP3, dun... Sí, temos... A mí que me costa un mundo, aí o teñen. E é curioso, porque o mundo cambiou tanto que antes un gaiteiro afinaba, poñía aquí pi... pero agora non. Agora temos aquí o noso afinador, bueno, todo portátil, o noso metrónomo, o noso tecladiño. Explícadenos, os que non entendemos. De todo, material didáctico, é unha cousa que che cambia a vida, de verdade. É dicir, afinades con isto. Bueno, non, vale na axuda, cando hai varias maneiras de afinar, se eu toco solo non fai falta, pero se toco por este señor para non estar, dame unha nota, dame outra nota, poño aquí o trebello, en vez de levar un afinador así, xa vou co meu teléfono, teño cuidado de ter batería, non máis. Unha cousa que eu fago cos meus alumnos, especialmente os de Madrid, que vou cada 15 días, é ter absolutamente informatizados, se necesito unha grabación, enseguida, pin, gravas, mandas, aí o teño, non? Ter as clases con foro, por así decirlo, un foro entre eles. Dicir, a música ten que estar viva, non? E eso as novas tecnoloxías permítencho, inclusive dentro do teléfono, o sea, que tamén é unha... Tes aí un pequeno piano, tes aí un pequeno acordeón... Tamén, claro, re menor, non? Sí, eu fago re menor. Eu non atino. Porque se pode tocar así, todo planiño, ou se pode facer un pouco máis de... Xa temos unha edad que non é igual que se fóramos un rapaz novo que eso, pero vamos lle dando. Como personas son excelentes e como mestres eu entendo que é unha maravilla. O dedo pulsado xa na tecla, no do, pouco a pouco que sone... Un pouco máis, vamos subindo, tiramos aí o fuelle, tiramos máis, o queremos de forte, e agora vamos recollendo, agora pouco a pouco que vai sonando menos. Eu xa escoitar a Diego e xa escoitar a Daniel, dixen, é a miña ocasión. Prácticamente comprar o acordeón e vir aquí a empezar de cero. Non penso deixalo, salvo aparezca un día que haya que levarme para o cementerio, non hai... Ahora, mentres que os dedos vayan... Vai morrendo a nota.